E tamén na nosa contorna, actividades culturales recuperadas tra a pandemia. Outra actividade que se recuperou recuperando tradicións foi a Feira de Feas, en Boborás. Estivemos tamén ali. Boborás volveu recuperar a Feira de Feas, que alcanza a súa terceira edición, motivando o seu parón pola pandemia. No ano 2018, dende o Concello, tomábase a decisión de volver a poñela en marcha como recuperación das antigas tradicións. Nada, pois estamos aquí en FEAS, na terceira edición desta feira que recuperamos hai uns anos e que por motivos da pandemia houve que suspender durante dous. Empezamos ora co ambientillo xa de que a xente empeza a chegar, está acercando os postos de artesanía que temos e tamén de produtos de comer tradicionais. Bueno, temos tamén música en directo, por suposto, bueno, despois o xantar, que eu creo que a maioría da xente pois ven con esa idea de xuntarse, comer o pulpo, churrasco bueno, pasalo ben. Para nós é importante porque unha volta á normalidade despois da situación que vivimos todos como pobo por o tema do coronavirus, por tanto, bueno, pois digamos que é un pasiño máis para nós é algo relevante. A verdade é que un sí que noto que a xente tiña necesidade de relacionarse, de sair. Ao final houve un tema de primeiro estuvemos pechados e despois salimos pero con moitísimas limitacións. Entón eu creo que se a xente ten ganas destes encontros, destas xuntanzas, bueno, ademais pois é unha maneira tamén nestes momentos que tamén a población aumenta considerablemente por a emigración que volta está estes meses de verán aquí, pois tamén é un momento pois de xuntarse e de compartir. Eu creo que é unha parte fundamental por parte do Concello fomentar a socialización entre a poboación. Esta nova edición foi onte domingo no campo da festa. Contou con música en directo, artesanía e mercado de produtos e alimentos autóctonos. Tamén houbo xogos para nenos, entre outras novidades. Visitamos algúns destes postos, un propios destes municipios e outros que veñen de fora. Somos apicultores daqui de Boborás, de Terras de Boborás. Estamos exponendo nosos produtos e ayudando un pouco a revitalizar esta terceira edición da Feira de Feas. E nada, como podeis ver, pues, tenemos nosos produtos artesanales hechos con miel, desde chocolates, cremas de chocolate, galletas con miel, e licores tamén con miel, e la cosmética maruxiña tamén a base de miel. Ya llevamos 3 años en el mercado, e nada, moi contentos, e lo dicho, apoyar a nosos vecinos e seguir dándonos a conocer. Somos un obrador artesano de Rivadavia. Como podéis comprobar, es Confitería Sila, ya nos conocen en bastantes lugares y hacemos todos productos artesanales de la zona, recordando los productos más antiguos, como tenéis las rosquillas, los melindres, que los hacemos en gran cantidad y son todos hechos a mano, y de hecho se puede distinguir cada uno quien lo ha hecho. Después también tenéis las cañitas, son cañitas, las típicas cañas de Maside, rellenas de crema pastelera, y las rellenamos al momento para que la gente pueda disfrutar de ellas con el postre. Aparte tenemos nuestras micas y todo hecho a mano y desde Rivadavia. Tamén se dispuxo unha zona cuberta para a celebración dun xantar popular a base de empanada, pulpo, churrasco e postre.